Entón, punto primeiro, hoxe entregamos uns premios que se chaman Misa Villalta, mas non quero esquecerme de que hoxe fai 198 anos do nacemento de outra gran muller galega, Concepción Areal, non? Creo que é motivo de celebración, máis un pouco de pena aproveitar a situación para penar o que 198 anos máis tarde teñamos que seguir nunha loita da igualdade, non? Vou falarvos tamén de transversalidade. Transversalidade porque se somos o 50% da sociedade, vamos deixar así porque as matemáticas non é un departamento meu, creo que isto xa non debería existir, o sea, nós estamos aí. E o que está facendo a nosa área basicamente é darlle visibilidade en todas as áreas da Diputación que nós estamos aí, pero que temos que estar aí en efectiva sobre as áreas e sobre o territorio. Por lo tanto, nos damoslle perspectiva de xénero absolutamente a toda a labor da Diputación. Acabamos, bueno, ojalá nos dé tempo a facer moitas cousas máis. Hoxe compartimos un premio ca área de cultura. Por primeira vez tamén, desde que nos chegamos ao goberno, tuvemos a sorte de que o señor diputado de Deportes tuvera ben crear a primeira Copa da Diputación, femenina, que tamén manda narices. Meter todas as cuestións de xénero nos regulamentos, no que é cuestionable e que obriga das propias administracións. Nós o que pretendemos é que non se quede no papel, sino que a música acompañe a letra, porque senón obxectivamente non conseguiríamos, non acadaríamos o que queremos. E logo tamén nos plans de emprego, non? Neste momento, os plans de emprego da Diputación tamén contemplan a igualdade entre homens e mulleres. Por lo tanto, non quero estenderme demasiado, nós somos, sobre todo en servicios sociais, hai que ser moi prácticos. E tamén falamos de dinheiro, non? Porque premios, eu conozco algunha administración que saca un premio cada día. Mas a realidade diaria ten que ser que o premio ten que estar acompañado dun orzamento económico, porque senón non vai a ser que a letra este eternamente metida no queixón, porque non vamos a ter como poñerlle a música. Entón, obxectivamente, celebrar as premiadas, darlle as gracias á prensa, que tamén quero dicir que vos prometín en algún momento que falaríamos alrededor dun café, e para que se vexa que hasta as pequenas cousas hai que ser cumplidores.